Carlos, Serafín, Agorán e Tamara antes foron Marcos, Carlos, Antolín, Adolfo, así a tecentos e centos de nomes de traballadores e traballadoras ameazados de cárcere por defenderen os seus dereitos. A historia da loita obreira decorre entre fases cíclicas de represión que aumenta conforme a loita de clase se agudiza. Precisamente en estas etapas de crise nas que a pugna do capital pola plusvalía aumenta, non duvidando en usaren os mecanismos represivos do Estado burgués para tentar liquidar toda a oposición. En este sentido, así os traballadores e traballadoras máis combativos, aqueles que exixen os seus dereitos con maior firmeza, son os primeiros e primeiras os que se tenta decapitar como medida exemplarizante. É curioso que estes dous compañeros e compañeiras estén condenados a 3 anos de cadea por atentar contra o dereito ao traballo. É dicir, son os propios traballadores os que supostamente atentan contra o dereito ao traballo e, sin embargo, aquí non atentan contra ese dereito por os empresarios que pechan todos os días empresas, aquelas forzas políticas que levan adiante reformas laborais o que están facilitando e abaratando precisamente o despedimento e que están facilitando que pechen tamén moitos centos de empresas, aqueles empresarios que todos os días vulneran os convenios colectivos, que todos os días amenazan e chantaxean aqueles traballadores que queren sumarse ao exercicio dun dereito fundamental como é o dereito de folga. Carlos e Serafín pola folga do transporte de 2008, Ana e Tamara pola de instalacións deportivas de 2009. É precisamente neste momento histórico no que se ten que afianzar a resposta popular fronte á represión. Agora e cando máis que nunca, a clase traballadora debemos dar un golpe na mesa e dicer basta. Erguermos un muro de contención fronte ao empresariado e partidos do capital. Xa se ten demostrado que toda victoria histórica é parcial ata que non consigamos un sistema en función dos nosos intereses. Agora, no entanto, está na nosa man impedir que estes 4 compañeiros e compañeiras entren en prisión, arrincando o goberno do Estado un indulto que, dito sexa de paso, outorgan de cote aos seus amigos. Toda esta grave situación ten un culpable directo e claro, o goberno do Partido Popular, que coa súa política elitista e represiva de confrontación co movemento obreiro e recorte das liberdades públicas, retrotráenos en moitos aspectos ao franquismo. Pero de todo a espera, a angustia. A angustia, a pesadilla que non ha acabado. É a angustia, é o peor. Pensar se será hoxe, se será mañá, non saber nada. Eu teño unha pequena esperanza, e todo o que teño as espadas, as miñas fillas, e por iso mantén un pouco de té, senón, iso está moi bien. Por ela, por a muller, tengo que aguantar y tirar para adelante.